celebramos este 10 de marzo, este Día da Clase Obreira Galega, nun contexto político, social e económico realmente moi duro para o que é a nosa clase e para o que é o noso pobo. Capital está a aproveitar a crisis económica para levar adiante un ataque durísimo ao que son os nosos dereitos, as nosas condicións de traballo, a nosa calidade de vida e o noso tecido productivo, xenerando moita pobreza, moitas desigualdades sociais e moito desemprego. E entre disparos de raiva por ti, no meio dunha guerra que xa estaba aquí, facendo do laído un canto para vencer, saindo da prisión que nos fixo esquecer. Si existen alternativas, o que pasa é que o Partido Popular, en función dos intereses de clase que defende, o que está a promover son outro tipo de políticas, políticas que favorecen os intereses dunha minoría, dos banqueiros, dos especuladores, da oligarquía financiera, en perxuízo claramente da maioría social que somos a clase traballadora. A loita é o único camiño. A loita é. Foi e é a Unión Europea quen impón políticas que supuseron a práctica desaparición do noso agro, que nos impiden pescar ao negar o espazo para a frota galega nos acordos con outros países, e é a que provocou que as gradas dos asteleiros galegos fiquen prácticamente baleiras e sen actividade. Que o noso futuro dependa dunhas institucións como é a Unión Europea, como é o Banco Central Europeo ou o Fondo Monetario Internacional, e institucións que están claramente ao servicio do capital financiero e que están a promover un tipo de políticas económicas e laborais que o único que provocan é perda de dereitos, pobreza, exclusión social e perda da nosa capacidade productiva.